en utilizar esas administracións públicas como a Consellería de Sanidade para poñelas ao servicio do Partido Popular e crear alarma entre a poboación para destabilizar un goberno. Que vamos a esperar de un goberno que ten un presidente que practicou esta mañá unha vez máis o escapismo político, a ilusión das súas responsabilidades e ese é o nivel, ese é o nivel. O señor Feijó, sí, sí, o señor Feijó, o que pasa que non saben nin que estou falando da cuestión. Eso é que non se enteran, eso sí que é certo. O señor Feijó, hoxe volveu a facer un exercicio de escapismo, de ilusión de responsabilidades, de non exercer de presidente da Xunta de Galicia e manifestou que a oposición incitaba o sector a non aceptar o acordo proposto polo Ministerio de Agricultura. E hoxe digo, señor Feijó, ese non é o problema. O problema non é o que pense a oposición do acordo do Ministerio de Agricultura. O problema é que o propio sector non acepte ese acordo como válido para solucionar os seus problemas. Ese é o verdadeiro problema. Primeiro, porque ese acordo é un conxunto de xeralidades, de inconcrecións e de cuestións que xa lles dixeron anteriormente que iban a ser solucionadas. E ese é un problema tamén engadido á falla de credibilidade do señor Feijó, que xa asinou un acordo hai 3 anos co sector no que se comprometía a unhas cuestións nas que evidentemente non cumpliu. A falla de credibilidade dun goberno que propuxo en sucesivas ocasións paquetes normativos que non foron eficaces para solucionar o problema. Onte xa falamos dos problemas estruturais, non vou a volver a falar, non vou a volver a falar da súa falta de previsión e a tardanza na súa reacción. Agora é o momento de preguntar polas solucións a curto prazo, porque a nos nos dá a impresión de que este goberno non traballou para solucionar o problema do leite, sino que traballou para quebrar a resistencia dos gandeiros que estaban a movilizar. Traballou para quebrar a súa resistencia acosando, dividindo e, como ben se dixo onte aquí, o problema non era un problema do sector, o problema para o Partido Popular eran as movilizacións. Unhas acoso que chegou a ter que sufrir esta xente de desembarco de antidisturbios incluso para desaloxalos dos bloqueos das industrias cando están simplemente loitando por ter un prezo digno que lle sirva para vivir, aí sí que se aplica duramente, duramente as instrumentos do Estado para sancionar contra os gandeiros, contra a industria e contra a distribución. No, señora conselleira, en que están traballando, en que solución están traballando que acepte o sector gandeiro para poder... Moitas gracias, señor Sánchez. Moitas gracias.